benvidos e benvidas a un novo webinario da Oficina Económica de Galicia, no que hoxe falaremos sobre a liña de axudas que destina o IGAPE a startups. Comenzamos, en primeiro lugar, vou dar paso a Mónica, da Oficina Económica de Galicia, que vai presentar pois brevemente os servizos gratuitos que tedes ás empresas á vosa disposición. E logo continuará Fanis, de investimentos e startups do IGAPE, coa presentación da propia axuda. Así que, nada, Mónica, benvida. Hola, buenos días y muchísimas gracias por acompañarnos en este webinar un día más. Como dijo Andrea, soy Mónica Pena, técnica de proyectos de la Oficina Económica. Y antes de empezar con la webinar de hoy del programa de ayudas del IGAPE a las startups, me gustaría robaros solamente 2 minutos. Yo creo que ya todos sabéis lo que es la Oficina Económica, pero recordar solo un par de cosas. La oficina se creó con la idea de facilitar la relación entre la administración y las empresas. Y por lo tanto tenemos una visión muy clara que es la de informar, acompañar y asesoraros a todas las empresas independientemente de su tamaño, de manera que se puedan aprovechar al máximo todos los apoyos públicos que puedan estar a disposición de los proyectos con los que estáis trabajando. Y ahí entran tanto los servicios como las subvenciones, como la financiación, y ya no solo a nivel autonómico, sino también que vemos otros programas que haya de apoyos a nivel estatal, a nivel europeo e incluso en ámbitos pequeñitos, a nivel local o provincial, a veces con ayudas de los propios concellos o de las diputaciones, ¿vale? La sede central de la Oficina Económica está en los servicios centrales del IGAPE en Santiago, pero además la oficina cuenta con técnicos de proyectos en la oficina de La Coruña y, como es mi caso, en la oficina territorial de Vigo, ¿vale? Contamos además con un equipo de colaboradores externos en las que tenemos un pool de aproximadamente 90 profesionales que son expertos en sectores clave, ¿vale? Como competitividad, innovación, energía, industria. Y estos nos ofrecen un servicio gratuito más allá de lo que desde la Oficina Económica los técnicos os podemos informar de apoyos públicos en los diferentes ámbitos. Ya que hoy la presentación es sobre el programa de startups, a mí me gustaría destacar que dentro de estos asesoramientos expertos que son gratuitos, contamos dentro del eje de competitividad, que lo podéis ver ahí en la página web, con un ámbito específico de asesoramiento a las startups, que está destinado sobre todo a orientar en las fases de creación de la empresa, en la búsqueda de financiación o en aquellas empresas que todavía no están certificadas como startups, en ese asesoramiento que necesitan, sobre qué requisitos se necesitan, etcétera. Todos estos servicios se pueden solicitar ya de manera inmediata accediendo a nuestra página web oficinaeconomicagalicia.xunta.gal y dentro de la pestaña de asesoramiento se puede desplegar los diferentes ejes de actuación y en cada uno de estos ejes están los diferentes ámbitos en los que prestamos estos asesoramientos externos. Y si no, también podéis enviar un correo electrónico a oficinaeconomicagalicia@xunta.gal o bien llamarnos al 981 51 51. Y desde aquí yo os invito que os pongáis en contacto con nosotros, que nos contéis vuestros proyectos y que nos trasladéis todas vuestras necesidades. Y ya no os entretengo más y le doy paso a Fanny, la subdirectora de competitividad, para que nos cuente el programa de las startups. Muchísimas gracias. Ok, grazas, Mónica. Bueno, pois bo día a todos e a todas as que estades atendendo a este webinar. Eu vou vos explicar, bueno, é unha axuda bastante sinxela, pero vou vos intentar explicar un pouco por riba as características principais para que teñades dun primeiro vistazo rápido, unha primeira ollada rápida, se podedes acceder a elas ou non. Okay? Estas axudas están pensadas para startups galegas ou cun centro de traballo en Galicia. Quen é startup? Bueno, a definición de startup, inda que está replicada nas bases da convocatoria, ven establecida na Lei 28/2022, que non se chama Lei de Startups, chamase Lei de Fomento do Ecosistema Emerxente Innovador ou algo así. Non acordo exactamente como é o texto, pero bueno,
para todos a lei de startups. Entón, son empresas que teñen que estar constituídas como sociedade mercantil ou cooperativa e ter unha antigüedade máxima de 5 anos, a non ser que desenvolvan a súa actividade nos sectores da biotecnoloxía industrial e da enerxía, porque nese caso pódese ampliar ata 7 anos a súa consideración de startup. Para poder acceder ás axudas do IGAPE, ademais de ter esa cualificación de startup, hai que ter cualificada a innovación da empresa, vale? Esa cualificación en base a unha serie de certificacións ou acreditacións que se consideran admisibles de cara a solicitar estas axudas. Que son, bueno, en primeiro lugar, estar certificada como startup por ENISA, esa digamos que é como unha certificación global. E despois admítense tamén pois haber participado en algunha das aceleradoras públicas da Xunta de Galicia, que son, bueno, aceleradoras, as Business Factory como tal, que son sectoriais, ou senón outro tipo de aceleradoras como pode ser Vía Galicia Turislab ou Galicia Avanza. Ter a cualificación de iniciativa de emprego de base tecnolóxica, a estar acreditada ou certificada como spin-off das universidades galegas, estar registrada no Rexistro de Premios Innovadoras do Ministerio de Ciencia e Innovación, ten tamén a certificación que dá ANCES, que é a Asociación Nacional de Centros Europeos de Empresas e Innovación, ou posuirá unha certificación como PEME Innovadora ou Xove Empresa Innovadora. Eso como as características ou as condicións ou os requisitos para poder ser beneficiaria destas axudas. Despois, en canto ao tipo de gastos ou investimentos subvencionables, pois en principio son todos os que se realizaron entre o 1 de xaneiro e a data de presentación da solicitude na oficina virtual do IGAPE. Entón, calquera tipo de gasto, gastos de persoal, gastos de contratacións externas, gastos de suministracións ou tamén investimentos, é dicir, a adquisición de activos fixos da empresa, bueno, que teñen que estar realizados, é dicir, teñen que estar facturados, o sea, realizada no caso dos servizos, pois realizados os servizos, adquirido o investimento, facturado e pagado entre o 1 de xaneiro e a data de presentación da solicitude de axuda. Isto ten unha excepción ou unha salvidade, máis que unha excepción ou salvidade é unha condición que teñen que ter determinados gastos. É dicir, os gastos, por exemplo, que sexan de pago anual ou de pago periódico, só se va a considerar subvencionable ou, por exemplo, vou poñer o exemplo que é máis sinxelo de entender. Se ti pagas anualmente unha suscripción a un software, por exemplo, ou pagas un seguro, inda que a factura e o pagamento estean dentro do período subvencionable, é dicir, entre o 1 de xaneiro e a data da presentación da solicitude, sin embargo, como estáse pagando unha prestación que abrangue todo o ano e non únicamente o período subvencionable, o que se vai facer é prorratear polo período subvencionable, vale? Imaginade un pago anual e que presentades a solicitude o 30 de xuño. Bueno, pois vaise vos considerar o 50% dese gasto, porque é o que corresponde á mitade do ano. Bueno, en principio a solicitude é bastante sinxela, é cubrir un cuestionario onde está basicamente a identificación da empresa, a súa actividade, a acreditación con unha destas certificacións como startup, e despois, bueno, cubrir unha conta xustificativa simplificada, é dicir, identificar os gastos para os que se solicita axuda, e unha pequena memoria de actividades que basicamente é poñer en contexto eses gastos dentro da actividade da empresa e da startup, darlle un pouco de
coherencia o que se está solicitando axuda, non? O importe mínimo de gastos son 10.000 euros e o máximo é 20.000. Eso quere dicir que se presentades máis gastos ou máis investimentos de 20.000, vais a vos dar 20.000 e nada máis. Que conceptos non son subvencionables? Non son subvencionables nin o IBE, nin as taxas, nin os impostos, nin os gastos financeiros, nin o pagamento de débedas, nin multas, nin... non sei se hai algún outro concepto, pero bueno, basicamente estes que non son subvencionables, é dicir, eses mínimo de 10.000 e máximo de 20.000 son excluindo estes conceptos que vos acabo de dicir. E despois, bueno, esta axuda está en concepto de minimis, eso quere dicir que de acordo coa normativa europea, as axudas de minimis son aquelas que polo seu pequeno importe enténdense que non distorsionan a competencia entre as empresas e, polo tanto, pódense conceder sen necesidade de autorización previa ou tal. Que pasa? Que as axudas de minimis que pode recibir cada empresa teñen unha limitación polo seu importe, que son 300.000 euros en 3 anos, 3 anos de data a data. É dicir, se ti solicitas unha axuda, vou poñer o mesmo exemplo de antes, o 30 de xuño deste ano, dende o 30 de xuño de 2022 non podes ter recibido en minimis, porque podes ter recibido outras axudas que non estean en minimis, pero en concepto de mínimos non poderías pasarte de 300.000 euros. Hai determinadas actividades como son a pesca, a produción primaria, e creo que nada máis, que teñen unha limitación inferior a eses 300.000 euros. É dicir, se a vosa startup desenvolve a súa actividade no ámbito da pesca ou da produción agrícola primaria, ese importe é menor. Que máis vos podería dicir? Vale, esta axuda é de pago inmediato, anticipado ao 100%. Vos presentades a axuda, se cumplen requisitos, concédese a axuda e págase xa inmediatamente polo 100% do importe. Eso, bueno, en principio é así, e despois o que está é suxeito a unha comprobación posterior, que en principio as bases establecen que comprobarase como mínimo o 10% das axudas concedidas. Eso quere dicir que no seu momento farase unha inspección da realidade dos gastos, da súa contabilización, no caso de investimento, bueno, pois que os investimentos están nas instalacións da empresa e que cumplen os requerimentos, porque no caso de investimento, a empresa ten que declarar que, bueno, que están contabilizados como activo fixo e que os manterá afectos á actividade da empresa durante un mínimo de 2 anos, que é o que exixe a norma. E, bueno, en principio, creo que son as características fundamentais. A axuda vai estar aberta hasta o 30 de setembro. Vaise abrir, bueno, non sei se sabedes, houbo un problema cos plazos no momento en que se publicou a convocatoria e vaise abrir de novo, non sei exactamente que día, creo que para a próxima semana. E vai estar aberta hasta o 30 de setembro deste ano, a non ser que se esgote antes o orzamento ou o presuposto que hai para a concesión de axudas. O presuposto é de 1,5 millón de euros, o ano pasado, bueno, en principio chegou para atender a todas as solicitudes que cumprían requisitos para ser subvencionadas. E, bueno, pola miña parte nada máis. Non sei, Andrea, se temos algún tempo para contestar algunha pregunta do chat. Ti vasme dicir. Sí, E a hai que non algunha nos dea pregunta. tempo, pois despois contestaránse. Solo
Solo una cosa, Fanny, que se publicaron ya hoy los plazos. El de Sí, startups, si no me equivoco, creo que Perdón, empieza el día 7. perdón, sí, correcto. iba a Vale, comentar vale, xusto ok, ahora ok. que hoxe publicouse no DOGA todos os novos prazos do inicio de solicitudes que do IGAPE, neste caso a de startups ábrese o día 7 Que é o ás 9. viernes desta Sí, semana. o Vale, ok, venres, sí. moi Mira, ben. deixo vos Mira, si o está aí enlace na a infografía. infografía do Sí, 7 de febreiro. Vale, ok. deixo vos o enlace a infografía no chat. De feito, tedes todas as infografías das axudas do IGAPE, tedelas na web do IGAPE, vale? Ok. Vale, imos logo as preguntas. Em, Iago, preguntas polos puntos anteriores, entendo que te refires aos puntos que comentaba das condicións, non? De se poder recibilo. Bueno, tételo na infografía, non sei Está na se... infografía, está nas bases, e se vas presentar unha solicitude, xa ven aí a relación e tes que marcar cal delas posúes. Em, mm, Hola, si disfrutaste el año pasado de esta ayuda, puedes volver a pedirla. Sí, podes volver a pedila sempre que sigas mantendo a condición de startup, é dicir, esteas dentro deses 5 ou 7 anos e, bueno, por exemplo, que non caducara a certificación de ENISA. É dicir, mentras manteñas as condicións para ser beneficiaria, podes pedir a axuda porque ten en conta que é para gastos diferentes. Se a disfrutaches o ano pasado, sería para gastos que tivo a túa empresa entre 1 de xaneiro e a data de presentación da túa solicitude. E este ano será dende 1 de xaneiro do 25 ata a data en que presentes a solicitude. Son gastos diferentes. Non habería por que ningún impedimento para que volva solicitada. Mira, estou vendo unha que ao millor xa hai moitas así. Un autónomo podería considerarse startup? Non. A lei de startups define as startups como sociedades mercantís ou cooperativas. Un autónomo non é startup a efectos destas axudas. Vale. Pregunta Eva, no, perdón, pregunta Sonia, o importe máximo de 20.000 euros es en IVA. Sí, Vale. Comenta Gonzalo, somos unha startup llamada Teo.app Company SL que tiene un año de vida y disponemos de la certificación IEBT de la Xunta. Hasta la fecha los desarrollos han sido realizados por los propios socios, por lo que no disponemos de ningún trabajador contratado. ¿Tenemos derecho a esta ayuda como ocurre en el caso de las cooperativas o obligatoriamente tenemos que tener algún trabajador por cuenta ajena? mira, esas preguntas xa mas fixeron moitas veces, non sei por qué. Supoño que ven porque dentro da definición de startup unha das condicións é que alo menos o 60% da plantilla teña contrato de traballo en España. Eso é se tes plantilla, se tes cadro de traballadores, se non o tes, se tes traballadores, tes que cumprir esa condición, que o 60% estea contratado con contrato laboral en España. Pero se non tedes traballadores, non. Pregunta mucho si existe un importe mínimo de las facturas. Existe un importe mínimo de gasto ou investimento, que son 10.000 euros. Pero non ten por que estar esos 10.000 euros nunha única factura. Tes que xuntar 10.000 euros nunha única factura ou varias. Vale, esto responde también a tu vida de Pablo, que pregunta si la ayuda es solo para un concepto o se pueden sumar conceptos diferentes que lleguen al mínimo de los 10.000 euros. Correcto. Pregunta también Pablo si son subvencionables la participación y patrocinios en ferias, jornadas, eventos, congresos, etcétera. Non entendo moi ben a pregunta, porque Si son... participación é unha cousa e patrocinio é outra cousa. Ti como startup, o patrocinio é que te van patrocinar a ti ou que ti vas patrocinar unha feira. Como todo o gasto que presentedes ten que estar soportado cunha factura e o seu pagamento, aínda que non haxa que xuntalas,
porque é unha certificación, é unha conta xustificativa simplificada que non precisa da chega de facturas, pero sí tedelas que ter, porque se vos toca aleatoriamente a comprobación, tedes que ter a factura e o xustificante de pagamento para exhibir nese momento. Se ti tes unha factura como patrocinador dunha feira, pois non hai problema. Se ti vas participar cun stand nunha feira, terás de que pagar ao organizador da feira ou á empresa coa que a feira colabore polo teu stand. Entón, sempre que o gasto estea soportado con factura e pagamento, non hai ningún problema. No caso dos traballadores non hai factura. Nos casos dos traballadores o que hai son nóminas e seguridade social. Como se chaman agora? RTCs, creo, non estou segura. O que antes eran STCs, agora chámase de outra maneira. Relacionado también con esto, preguntan varias personas si los viajes son subvencionables. O quilometraxe non é subvencionable, é dicir, os desplazamentos co teu coche propio, as dietas por viáticos e tal, eso non. Pero se ti contratas con axencia de viaxe, polo tanto, tes unha factura para ir a unha feira, a ver un cliente, ou o que sexa, sí. Pregunta Sergio si a empresa cumple os 5 anos de antigüedade durante o prazo, pódese presentar a solicitude dos gastos ata a fecha na que se cumplen os 5 anos. Ten que cumprir as condicións no momento en que se presente a solicitude. Se cando a presenta a solicitude xa pasa dos 5 anos e non está nunha deses 3 sectores de actividade, xa non se pode considerar startup a efectos destas axudas. Pregunta Iago, as asesorías tamén son para poder formarse como startup? A ver, entendo, non sei se me estás preguntando os pagos a unha asesoría por unha asistencia técnica, neste caso de formación ou de axuda a xestión ou a posta en marcha da túa startup. Es que senón non entendo moi ben. Sí, se podes volver a formular a pregunta, Iago, como asistencia técnica. Repito, calquera gasto soportado con factura e pagamento. Pregunta Igor canto se tarda en pagar a axuda. A axuda non se tarda nada en pagar, o que se pode tardar un pouco é en revisar a solicitude e conceder a axuda, porque, repito, concesión e pagamento da axuda é inmediato. Pregunta Iago se non eres startup dá tempo a facerse startup e pedir a axuda? Pois non o sei. Se non eres startup, quere dicir que non tes constituída a empresa e non tes ningunha destas certificacións. Bueno, constituír a empresa entendo que sí, pero a certificación xa non sei. Bueno, por exemplo, a de ENISA están tardando creo que entre 2 e 3 meses, pero o resto sí que xa non sei. Bueno, a dunha aceleradora, os programas de aceleración son bastante largos, entón a non ser que esteas xa nunha aceleradora das da Xunta e esteas próximo a rematar o teu programa, senón adoitan durar aproximadamente entre 6 e 9 meses e non sei se che daría tempo. El año pasado alguna le dio tiempo a través de ENISA, pero con el proyecto ya bastante avanzado. Claro, tende en conta que ENISA certifícate como startup. Non solamente, quero dicir, non de cara a estas axudas, sino que se lle botades un ollo a lei que vos dicía antes, a lei 28/2022, ali establécense unha serie de vantaxes de tipo fiscal fundamentalmente, de facilidades de xestión para as startups e para poder acceder a esas vantaxes e beneficios que establece a lei, hai que estar certificado por ENISA. Nós o que facemos é establecer unhas axudas en as que, por suposto, estar certificado por ENISA
acredítate como startup. Pregunta Inés, perdona. Sí. No, pregunta Inés, se o ano pasado eras autónomo e participaches en Galicia Avanza e vía exterior coa empresa e agora xa eres SL, poderías participar? Ten que ser o mesmo proxecto. A ver, normalmente nunha aceleradora particípase para desenvolver un proxecto innovador concreto, vale? Se a ti a desenvolviches como autónomo e constituíches a empresa despois, a actividade da túa empresa ten que ser continuar co desenvolvemento dese proxecto que se considerou innovador por unha aceleradora ou por unha business factory. Senón, non. Bueno, Vicente pregunta se o coste dos traballadores é elixible. Eso xa se contestou. Sí. Mm. Pablo concreta máis, pregunta se é necesario que o traballador este contratado en 2025 ou pode haber entrado en 2024. Dá igual cando entre, porque os únicos gastos que podes meter como gastos de persoal son dende 1 de xaneiro do 25 a data de presentación da solicitude. Non se exixe que sexa persoal de nova contratación. Se subvencionan gastos e investimentos da startup. Pregunta Eva, ¿la compra de vehículos sería subvencionable? Sí, Comenta Pablo, perdonar porque no he escuchado justo el momento en el que se ha explicado si se pueden sumar facturas menores de sí, 10.000. Sí, no me ha quedado con... Sí, Pablo, sí se puede. Juan, ¿es subvencionable una factura emitida por una empresa extranjera? sí. A ver, Pablo comenta, hablas de factura de agencia de viajes. Entiendo que si compro billetes de tren o avión y gastos de hoteles también son subvencionables, ¿cierto? Se os compras ti directamente, sí. Pero tes que ter factura e tes que ter acreditación do pagamento. O pagamento ten que ser sempre pagamento bancario, é dicir, os pagamentos en efectivo non se consideran subvencionables. Ten que acreditarse a través dunha entidade financeira. Pregunta Eva, ¿cómo se justifica la participación en aceleradoras? ¿Qué documentos se necesitaría? Unha certificación que che dean na propia aceleradora. De todos modos, esa información é pública, quero dicir, está nas webs das aceleradoras, están todos os proxectos de edicións anteriores, pódese comprobar, pero normalmente o que se solicita é unha certificación da propia aceleradora de cando do teu pagamento, do teu paso pola aceleradora, perdón. Son Pregunta subvencionables gastos de renting informático e renting de vehículos? Sí. Vale, pregunta Carlos se os investimentos teñen que ser de activo fixo novo. Por Non. exemplo, entraría a compra dunha web xa existente. Non. Sí. A ver, estades preguntando por cousas moi concretas. A ver, gastos e investimentos é todo o que pon a convocatoria. Sin embargo, aquí vexo que están entrando algunhas preguntas como con respecto ao pagamento. Vale. Os pagamentos, como os dicía antes, en efectivo non son válidos. Estades falando tamén de pago de plataforma, a través de plataformas, pagos con tarxeta de crédito, etc. En principio son válidos, non hai problema, pero tedes que estar ben seguros de que tedes documentación suficiente para acreditar o pagamento, vale? E acreditar que se está pagando ese gasto en concreto que presentastes na solicitude. Por exemplo, tedes unha factura porque comprastes un ordenador por internet. E o xustificante de pagamento é Banco Pepito, compra con tarxeta de crédito. E non hai máis. Eso non sería suficiente, porque
Imagínate, ademais, comprastes máis cousas, así que non hai posibilidade de facer trazabilidade entre a compra do ordenador e o pagamento. Se dispoñedes, ademais diso, do extracto da tarxeta de crédito onde figuran todas as compras que se fixeron nese período determinado, ali está identificado o ordenador a quen se lle comprou o seu importe e despois ese importe total dese período da tarxeta de crédito é o que aparece cargado na conta da empresa, aí sí que hai trazabilidade, vale? Pódese saber ese ordenador, a quen se lle comprou, cando se comprou, cando se pagou e que está realmente pagado pola empresa. O mesmo ocorre con plataformas. É dicir, a ver, es que me están entrando preguntas, a veces as vexo, por eso quedo un pouco así como en suspenso, pero non é porque non saiba a pregunta, é porque estou reflexionando, perdón, non é que non saiba a resposta, que estou reflexionando sobre a pregunta. Entón, pódese pagar por calquera medio que poda estar acreditado por unha entidade bancaria, unha entidade financeira, unha entidade bancaria. Pero hai que ter a trazabilidade de todo, vale? Non vale con ter unha factura e ter despois un bizum, ou un cargo en conta, sin máis. Hai que ter a trazabilidade da adquisición do activo de que se trate ou do pagamento dese gasto. A ver, máis preguntas. Juan José pregunta unha pregunta que xa se respondeu anteriormente, se pode ser beneficiaria unha startup que tamén lo fue en la convocatoria del 2024. Sí. Iago pregunta un título homologado por INCI No, sobre o proxecto no. Unha startup en crisis. O que está nas bases da convocatoria, nada máis. Unha Unha startup en crise non está, o sea, pode solicitar a axuda e pode obter a axuda, pero ten en conta que no caso de que se soliciten axudas para investimentos en activos fixos da empresa, conceder axuda para activos fixos implica necesariamente, por imposición ademais legal da Lei de Subvencións, a obriga de manter eses investimentos e a actividade durante 2 anos. Ok? Se a empresa está en crise e antes dos 2 anos pecha, entón tes que devolver a axuda proporcionalmente ao tempo en que estiveche en activo. Pregunta Eva, la compra de materiales necesarios para la fabricación de productos se considera Todo tipo de gastos e investimentos da empresa. Agás os que están excluídos como IVE e todo eso. Non pode xustificarse un gasto cun recibo. Acaba de entrar esta Sí. pregunta. Non. Ti podes acumular facturas e facer un único pagamento a ese provedor de varias facturas, pero no pagamento ten que estar claramente identificadas as facturas que estás pagando. Bueno, pois se non hai máis preguntas, déixovos de novo os contacto da Oficina Económica de Galicia. Espera que non o copiei ben. Volvo para atrás. Ahora sí. Deixovos aí no chat o tanto o teléfono como o correo da Oficina Económica de Galicia e volvo compartirvos tamén o enlace da web a través da cal podedes pedir asesoramento ás startups, vale? Se o necesitades, aí tedes toda a información tamén do que de todos os asesoramentos que tedes a vosa disposición de forma gratuita. Andrea, unha cousa, Sí. as axudas de Reacciona xa están? Sí, están bueno, no, espera, porque o prazo sí, publicáronse xunto con todas, o que non recordo agora é o prazo, pero están na web do IGAP, na infografía, a ver se atopo agora.
Bueno, está entrando agora mesmo unha pregunta dunha persoa que pregunta: non hai que presentar máis que facturas e pagos e non hai que presentar memoria. É ao revés. Non hai que presentar facturas e pagos. Hai un cadro que ven no cuestionario de solicitude onde hai que identificar, é o que se chama conta xustificativa simplificada. E xuntar unha memoria de actividade. De eses gastos, pois darlles coherencia dentro da actividade da empresa, vale? E as facturas e pagamentos tedes que conservalos na empresa para unha comprobación do IGAPE, que xa vos digo, a mínima comprobación que se vai facer é do 10% das axudas concedidas. Si, a Reacciona está activo dende o 21 de xaneiro porque vai pola antiga oficina virtual do Ok, IGAPE. vale, porque dentro de Reacciona, bueno, non sei os que me estades escoitando cantos poderedes coñecer ese programa, é un programa do IGAPE de asesoramento, acompañamento técnico subvencionado. Entón, hai uns servizos de acompañamento específicos para startups que a verdade é que son moi amplos. Quero dicir, aquí, a través da Oficina Económica de Galicia, podes ter unha atención e un asesoramento básico durante un número limitado de horas, pero despois tedes, a través de Reacciona, a posibilidade de ter unha asesoría específica que abarca todos os campos que poidades necesitar dentro da startup, de ata 100 horas, creo que é máis ou menos. Eso está subvencionado ao 80%, quero dicir, do custe desa consultoría, o IGAPE subvenciona o 80%, nese caso vos xa non pagades ese 20%, tedes que pagar o 20% que non está financiado, máis o IBE, porque o IBE non é subvencionable. Pero teño que dicirvos que é unha asesoría moi completa, unha asesoría que va moito máis aló, incluso do que poidades ver escrito aí, realmente é como, non vou dicir un interim manager dentro da empresa, pero casi, é dicir, tal e como está definido o servizo para empresas innovadoras en Reacciona, é interesante, seguramente para algunhas de vos que estades aquí atendendo este webinar, botarlle un ollo. Sí, de feito temos un Financiación, webinario específico. comercialización, internacionalización, todo, básicamente. Como se vai unha ronda de financiamento, como comezo a exportar, é dicir, non está limitado por servizos, sino que digamos que son todos os servizos para unha startup. Sí, correcto. Iba a dicir que temos tamén un webinario específico sobre o programa Reacciona o próximo 18 de febreiro, que vos deixo o enlace para que poidades inscribirvos se vos interesa. Vale, pois isto sería todo. Moitas grazas, Fanny, e moitas grazas, Mónica, por participar. Nada, Moitas grazas a grazas. vos. Bueno, moitas grazas a todos os asistentes tamén. Nada, vémonos nos seguintes e que teñades todos un bo día.